A historia que vos vou contar sucedeu nun pobo de Ourense chamado Rubiá, concretamente no colexio de dito pobo. Neste centro estaban a suceder cousas moi extrañas, cousas misteriosas, que só o mestre Miguel e os nenos e nenas de terceiro e cuarto de primaria coñecían. Un día, pola mañá, cando entramos na aula, puf, as cadeiras e as mesas non estaban. Había unha ventá aberta e no chan unha nota que se movía co aire. Miguel colleuna cheo de valor e púxose a lela en alto. E a nota decía: Collede as vosas mochilas e inmediatamente poñédevos a camiñar cara ás Tres Penas Marías. Alí atoparedes a seguinte pista: na barca do río. Ao chegar, decatáronse de que as barcas non estaban, pois marcharan polo río abaixo, pero si a pista que lles dixeran que atoparían nela. Nela dicían que debían esperar o escurecer e coa luz da lúa indicaríalles o camiño ata saber o que está a pasar no colexio. Todos xogamos a un xogo para pasar o tempo. Despois merendamos. Enseguida chegou a noite. Coa luz da lúa chegamos á praza do parque de Rubiá, donde atopamos outra pista. Onde decía que pasada a medianoite tiñamos que ir todos xuntos á casa encantada, onde os avós nos dixeran que vivira unha bruxa. Comezamos a andar, de súpeto escoitamos un ruído. ¡Bu! ¡Bu! De repente saliu un bu volando, donde a bruxa e a bruxa. Detrás da bruxa estaba a súa casa. Como tiña a porta aberta, víronse as cadeiras e as mesas da clase, así que idearon un plan. Os nenos distraen a bruxa, mentres que Miguel iba por detrás e lle daba un susto, así que os nenos distraeron a bruxa. De repente oíuse «bu». A bruxa asustouse e marchou voando coa súa escoba. Ao final entraron na casa e recuperaron as cadeiras e as mesas. E co misterio resolto, acabouse o conto.